Sanxenxo vai acoller a partir deste domingo a 17ª edición do Torneo Internacional Júnior de Tenis. Co Círculo Cultural Deportivo de Sanxenxo como anfitrión, ata a localidade vanse achegar 515 deportistas procedentes de 60 países. A proba forma parte dun conxunto de torneos que se disputan ao longo e ancho de todo o mundo, impulsado pola Federación Internacional de Tenis. Sanxenxo fue el primer pueblo, la primera ciudad en España que apostó por este circuito de torneos. Ahora mismo en España hay bofetadas de otros clubes y de otras ciudades, Madrid, Barcelona, que quieren un torneo como el que tenemos nosotros. Pues, como os decía antes, igual que hay un Wimbledon profesional, hay un Wimbledon Junior. Los jugadores, bueno, el torneo ya tiene 17 años, el año que viene somos mayores de edad. A cita deportiva vai atraer ata a localidade a numeroso público, deixando o seu impacto no sector hoteleiro. Vamos a ocupar 15 días del orden de 1.000 plazas, 1.000, 1.100 plazas hoteleras, que contribuimos a esa desestacionalización del sector y a seguir apoyando a la parte económica hotelera, que es uno de los brazos fundamentales económicos de este municipio. O Concello de Sanxenxo colabora no evento. O alcalde agradeceu aos organizadores o impacto positivo que terá na localidade unha cita deportiva destas magnitudes. Porque a Sanxenxo le viene muy bien hacer este tipo de eventos los fines de semana fuera de la temporada estival. Y, por lo tanto, que el próximo fin de semana, yo creo que es de eso, toda la semana van a estar aquí, pues, profesionales del mundo del tenis, además de varios países, no van a venir solamente de 60 países, ¿no? Eso ya lo explica después el presidente. Y yo como alcalde, pues, estoy muy contento, muy satisfecho, porque creo que estamos en la buena línea, que es ayudar a aquellas instituciones que hacen eventos los fines de semana en Sanxenxo. Na cita deportiva van participar algunhas das promesas do mundo do tenis. De feito, o obxectivo deste tipo de torneos é o de establecer un paso intermedio cara ao profesionalismo. Haberá categorías masculina e feminina nas modalidades de individual e dobres. Por certo, que a cita co tenis en Sanxenxo terá lugar xusto en canto remate outro torneo internacional de tenis, desta volta en Pontevedra, organizado polo Casino Mercantil da cidade.